Pois vostedes dirán. Comenzamos. Bueno, pois moi bo día, moitas gracias, como sempre, por asistir a esta rolda de prensa na que pretendemos informar do acordado na Xunta de Portavoces que acaba de ter lugar. E, como saben, en primeiro lugar, convocouse para o vindeiro luns a celebración do pleno específico para o debate de totalidade dos orzamentos da Xunta para o 2025. Unhas contas que, compre recordar, son as máis altas da historia de Galicia, ao acadar os 13.954 millóns de euros e que supoñen un incremento do 2,6% respecto ás presentadas en 2024. E uns orzamentos que, como obxectivos principais, buscan crear máis benestar, prosperidade, futuro para todos os galegos, con medidas específicas para impulsar a oferta de vivenda, sentar as bases da Galicia futura con máis innovación, reforzar os servicios públicos e apostar polos sectores productivos e a transición verde. E todo isto, sen perder de vista que 3 de cada 4 euros destes orzamentos destinaránse a gasto social, gasto que supera por primeira vez a cifra dos 10.000 millóns de euros. E mantendo, ademais, as rebaixas fiscais aprobadas en anos anteriores, as que agora se lle sumarán outras novas, como a reducción do imposto de sucesións para parentes colaterais, para todos esos irmáns, tíos, sobriños, cuñados, etc., ou as novas bonificacións destinadas a dinamizar o mercado da vivenda. En resumo, uns orzamentos para unha Galicia cada vez máis solvente, na que se incrementa cada ano o investimento no benestar dos galegos. E pasando xa á orde do día do pleno ordinario que se desenvolverá o martes e o mércoles próximo, informar que, como pequena novidade, dará comenzo coas habituais preguntas ao presidente por parte dos grupos da oposición. Terán lugar o martes a primeira hora, neste caso, adiantámolas a consecuencia da viaxe que o presidente Rueda vai realizar a Brasil a vindeira semana, unha viaxe que, como lembradedes, tivo que ser abrezada no seu momento pola reunión a que o presidente Rueda fora convocado polo presidente do Goberno de España para abordar os asuntos relacionados co financiamento autonómico da que, lamentablemente, pouco podemos destacar polos nulos beneficios que supuxo para a comunidade galega. A sesión plenaria, tras estas preguntas, continuará co debate para a súa aprobación do proxecto de Lei de Cultura Inclusiva e Accesible de Galicia. Unha norma pioneira que, como xa dixemos noutras ocasións, ofrece un amplo marco a partir do que sexa natural a participación cultural efectiva, afectiva e productiva de todas as persoas, con especial atención ás que se atopan nun contexto de especial vulnerabilidade polas súas dificultades ou riscos de exclusión. En definitiva, esta nova lei facilitará o acceso á participación efectiva á cultura de todas as persoas, independentemente da súa condición personal, ao tempo que se poñen en valor todas as manifestacións culturais procedentes de calquera comunidade, grupo ou persoa en situación de desvantaxe. A continuación, tendo presente que o vindeiro 25 de novembro celebra o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, o Pleno inclúe a comparecencia a petición propia da Conselleira de Política Social e Igualdade para informar sobre as medidas impulsadas polo Goberno galego na loita contra a desigualdade entre homes e mulleres e contra a violencia de xénero. E tamén, relacionada coa loita contra a violencia de xénero, é a primeira das proposicións non de lei que defenderá o Grupo Popular. Neste caso, ímonos centrar na necesidade de que o Goberno central renove canto antes o Pacto de Estado contra a violencia de xénero que leva conxelado dende o 2022, coa incorporación, por certo, de medidas específicas contra a violencia vicaria ou a violencia digital. Así mesmo, pedimos ao Goberno central que revise os erros que se están a detectar no sistema Biogen, o último témolo recente e, ademais, desgraciadamente, moi preto de nós, para mellorar a protección das vítimas de violencia de xénero que denunciaron o seu agresor. E tamén para que promulgue unha lei contra a trata de persoas, un tema no que Galicia xa foi pioneira contando o ano 2022 cun plan antitrata. A segunda das proposicións non de lei que levamos ao pleno ordinario na vindeira semana ten que ver co respecto ao autogoberno de Galicia, neste caso tamén co respecto ás sentencias do Tribunal Constitucional, así
lle pedimos ao Goberno de Pedro Sánchez que constitúa coa máxima celeridade posible a Comisión Mixta de Transferencias para, entre outras cuestións, facer efectivo o traspaso dos medios materiais e persoais relacionados e necesarios con o feito de que a Xunta poida xestionar o litoral galego, respectando deste xeito o seu autogoberno sobre os máis de 2.500 kilómetros de costa galega. Compre lembrar que pasaron xa 7 meses dende que o Tribunal Constitucional avalara a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral de Galicia e continuamos sin ter noticias sobre a disposición do Goberno Central de cumprir esa sentenza, o que constitúe, sen dúbida, unha nova e evidente mostra de deslealdade institucional do Goberno do señor Sánchez con Galicia nun asunto que, ademais, consideramos esencial para o ordenamento, para o desenvolvemento e para o impulso económico e social da nosa costa. Dentro do apartado de preguntas ao Goberno galego, dende o Grupo Popular imos interesarnos por 3 cuestións. En primeiro lugar, e consideramos que de máxima actualidade, queremos coñecer que valoración fai o Goberno galego do contingente de emerxencias que mobilizou Galicia en apoio ás persoas afectadas pola dana en Valencia. E creo que neste punto compre, sen dúbida, agradecer a plena disposición dos milleiros de galegos e galegas anónimos, ademais dos profesionais das emerxencias que traballan neste tipo de situacións e que voluntariamente se ofreceron para botar unha man nos concellos afectados pola dana en Valencia, colaborando naquilo que resultaba máis urxente e de maior necesidade para atender as familias afectadas por esta desgraciada catástrofe. A segunda pregunta ten que ver ten como obxectivo, coñecer as medidas que o Goberno galego puxo en marxa para o fomento do alugueiro accesible acorando o Pacto de Vivenda de Galicia 2021-2025. E, por último, o Grupo Popular vai se interesar polas repercusións que, para as arcas da comunidade galega e tamén dos concellos, terá a imposición da nova Lei Estatal de Residuos a través da que se impoñen novos impostos ao vertido e á incineración, ademais dunha taxa diferenciada aos concellos pola xestión e tratamento dos residuos que reflicta os custes reais do servizo, incluído o das campañas de concienciación social. Estas medidas, ao noso entender, estas medidas adoptadas polo Goberno de Pedro Sánchez suporán un desembolso económico sen precedentes para os cidadáns, que son os auténticos sufridores da política recaudatoria dun goberno que castiga aos de sempre, dada a súa incapacidade para estipular medidas xustas que velen polas economías familiares e polo benestar xeral da poboación. E pola miña parte, nada máis en relación ao pleno, e simplemente poñerme a vosa disposición por si queredes formular algunha pregunta ou necesidades algunha aclaración. Curioso. Paréceme curioso que as empresas eólicas nos digan que non estamos sendo xustos con ela e que estamos tomando medidas que consideran gravosas e ao mesmo tempo a oposición nos acuse de traballar para elas. Está claro que, alo menos, unha das dúas se equivoca, pero eu creo que se equivocan as dúas. O que estamos buscando é un aproveitamento eólico equilibrado que permita a explotación económica dos recursos de Galicia, garantindo que esa explotación económica se convirte tamén en medidas de carácter social e de ventaxas sociais para o conxunto dos galegos. Eso que perseguimos, eso é que polo de agora non conseguimos que entendan, parece ser que nin as empresas do eólico nin a oposición do goberno galego, nin a oposición ao goberno galego, pero imos seguir traballando para convencer a uns a outros e, na mentras, eso sí, garantindo que os galegos sexan os principais beneficiarios de todas esas medidas. Non, non o creo. Nunca está previsto no calendario. Este tipo de comisións sempre, digamos, se implementan sobre o calendario xeral, que é o que se prevé con carácter regular. A partir de aí, eu
eu volvo a repetir, todos, creo que todos, sin excepción, dixemos que tiñamos interés en que se celebrara coa máxima celeridade. Pola nosa parte non vamos a poñer inconveniente. Tamén teño que decir, algúns afirmamos que queremos celeridade e actuamos en consecuencia. Outros piden celeridade, levan entorpecendo o funcionamento desta comisión dende o día 1 e hoxe mesmo están intentando novamente entorpecer un dos trámites para obligarnos a celebrar de novo ao debate sobre a aprobación do plan de traballo. Resulta enormemente curioso. Eu veño a denunciar unha vez máis. Me parece absolutamente incoherente, francamente, un engano ao conxunto dos galegos que cada día que un voceiro do BNG ten ocasión pide celeridade e en cada ocasión na que un voceiro do BNG pode, o que intenta é entorpecer o normal funcionamento da comisión. Entonces, eu creo que o que amosa isto é a evidencia de que o BNG está moi arrepentido da decisión que tomou. E eu creo que é evidente que ten que ser así, porque todos e cada un dos datos que vamos coñecendo desminten esas conclusións que o BNG leva escribindo dende fai moitos anos sen aportar unha soa proba que a refrenden. E creo que esta comisión non vai ser unha excepción a esa regla xeral. Pois supoño que esta semana se convocará a mesa e a partir de aí establecerás un calendario. Poden empezar perfectamente a semana que ven, quero dicir, non o sei, non teño ahora mismo o calendario, bueno, a semana que ven hai pleno, pero sí, podrían empezar na que ven ou na seguinte, supoño. A nosa intención, volvo a repetir, é celebrala canto antes, que se produzan as comparecencias canto antes, sempre, por suposto, con arreglo aos prazos regulamentarios establecidos, e niso é no que estamos. Bueno, non o sei, a verdade, hai que votar contas na súa totalidade me parece complicado, pero non o sei, honradamente non empezamos a miralo. Desde logo, poderíamos deixar igual a fase de comparecencia así, non sei se daría tempo algo máis, non o sei. A verdade que nos temos que poñer a traballar sobre un calendario concreto. Non hai ningún plazo, de feito, algunhas se teñen alongado máis que outras, depende do contido. En todo caso, eu entendo que despois do acontecido na comisión da semana pasada, pois é fácil que se solvente nun plazo rápido, xa que a negativa de BNG e PSDG a negociar con nos impediu incluso que ampliáramos ata 55 comparecentes, tal e como propoñíamos, e se negaron a aceptar, aínda tendo a posibilidade de votar en contra dese plan de traballo. E aínda así, se negaron a que ampliáramos ese número de comparecentes, co cual, volvo a repetir, me parece que a oposición ten moi pouco interés xa nesta comisión. Vale para facer ruido, que era o que querían, e me parece que son conscientes de que pouco ruido máis van poder facer. Algúna outra cuestión? Pois moitas gracias e vémonos estes días en sucesivas convocatorias.